difícil xuntarse aquí, porque, claro, eu son o único do pueblo. Si que te queres xuntar por nunha festa, nas clases de música, tamén aquí montamos un fútbol, non é por ganar nin por perder, é por pasalo ben entre todos. No Faval despois tú estás solo, pero tamén a xente maior é tamén con quen mellor se pasa. A veces polas tardes no Faval vou onde os meus veciños e empezamos a cantar cancións e pásase moi ben, xa te digo eu. E despois ten máis libertad de andar ca bici tamén, ou tocando a gaita podela tocar en todos os sitios, que sempre te han de felicitar, agradecer por tocar. Sería mellor vivir en Cervantes, porque en Lugo a verdade é que é bastante máis aburrido. En Cervantes gustaría, pois, ir traballar si en Lugo, pero ou noutro sitio, pero ir de todos os días e así, si non é tanta molestia, pero eso si, nos fines de semana e no brao, si teño claro, virei aquí en Semana Santa, cando poida virei aquí, e despois xa cando me jubile, pois si, eso si, que xa non teño que facer, si que vou vir aquí, bueno, eso espero.